Podo mirar para os meus pais e sei que neles teño unha áncora. De aí sae este texto que se chama Fondeo. Cando un barco fondea, solta a áncora e deixa que a cadea descenda. Se hai sorte, agarra, se non garrea. Ergue unha luz branca para indicar que está quieto, aínda que non estea en paz. Unha tarde, fun ver o mar en Compostela. Maite Vieta facía zoar ecos de hélice e na luz das imaxes recoñecín os ollos de boi do camarote do meu pai, o capitán. Móvome sen amarres, sen superficie firme, coa mirada salobre nas coordenadas divididas. Un lugar para nacer, outro para dicirme. A lingua primeira non sempre é a dos xogos berrada no recreo, o nome propio pronunciado con vertixe ou con risa. Chamada doutro sitio, en calquera parte do mundo adoitaba sorrir esperando que no molinete viñese algo máis que metal. Pensaba que a vida comezaría cando o fondo fose firme. Agora o tempo segue na sensación de non saber se é fogar ou pausa. Fóra do mar, moita xente fala de raíces coma se fosen certas, pegadas pesadas e apelidos. Miran crendo que o cambio é un privilexio, a confusión unha escolla. Non saben que fun criada entre embarques durmindo co ruído do motor dun buque de 20.000 toneladas. Vin mariñeiros tan gastados que ata nos soños pedían descanso. Escribían cartas a man, oracións en palabras baixas. Vivir entre dúas beiras non é liberdade. O freo dun peso en forma de preguntas sen fondo. A vida veu desdobrada, ás veces con dobre áncora, ás veces con escora, ás veces pendente dun só punto, no azar da marea. Non herdamos descanso senón vixilias, unha luz acesa, a incerteza que se deita sen entregarse ao sono. Miña nai dicía que quen queda quieta non sente o que se move baixo os pés. Hai noites onde non sei se o que vibra é o mar ou o que me sostén. Oxalá ver o pai ensinando que nacer entre dous mares non é desaparecer, senón aprender a volver. Queda á espera unha parada máis, outra lingua que non reclame explicacións, lanzar o corpo como bengala nun océano onde ninguén pregunta se queres pisar terra. Grazas. Bueno, oxalá moitas persoas nacidas e residentes en Galicia tivesen en Yamini un bo exemplo para lograr un dominio do idioma como este, non? Parece incrible. En fin, imos agora pois coa segunda das poetas indias da velada, con Reshma Ramesh. Esta doutora graduouse en cirurxía dental pola Universidade de Bangalore, pero é á vez unha poeta bilingüe que escribe en inglés e, sobre todo, en canarés. Canarés ou Kannada, unha lingua dravídica que é a oficial do estado de Karnataka, no sur do subcontinente. O canarés, cóntovos un pouquiño máis, é unha lingua minorizada no que respecta á súa situación sociolingüística, e se o comparamos coa do hindi, que, como sabedes, é o estándar oficial de toda a India, non? Do estado indio e o inglés. O que xa non queda tan claro é que podamos considerala minoritaria ao ser unha lingua india falada por 44 millóns de nativos, case 59 millóns se consideramos os falantes que a teñen como primeira, segunda ou terceira lingua. Así que queda claro que hai linguas minorizadas. Que non son tan minoritarias, non? Facer este distingo no canto a número de falantes ou consideración e situación sociolingüística, non? Neste idioma, pois, unha lingua que conta ademais cunha historia unha historia literaria de 1000 anos, tampouco está mal, non? Como tradición lírica, cultiva maiormente a súa poesía resma. Como vos dicía, quen ten tamén a honra singular de contar cun poema seu exposto de maneira permanente entre as ruínas da antiga cidade de Olimpos, en Anatolia, Turquía. Ramesh foi galardoada ademais co Femine Art Fest, todo xunto, International Honorary Award, The Light of Galata Award, ámbolos os dous en Estambul, o International India Pro Poet Award en Serbia, o Karnataka Women Achievers Award, o Savitribai Phule National Women Achiever Award e o Women Achievers Award na India. O seu libro Mosaic of Memories, Mosaico de Recordos, recibiu o premio á colección poética do ano na sétima edición do Premio Internacional de Poesía Boao. A segunda edición do seu libro en turco My Heart in Olympus está exposta no Museo de Bozcaada en Çanakkale, alí en Turquía tamén. Foi nomeada profesora honoraria polo Consello Académico da Shakarim University de Kazaquistán. Ademais, Reshma ten representado a India en prestixiosos festivais nacionais e internacionais en lugares como Colombia, máis en concreto o prestixioso Festival de Medellín, un dos maiores do mundo, noutros en España, en Italia, en Grecia, en China e outros países. Os seus poemas foron traducidos a 25 poeta residente en Cavasanie, onde desempeña un papel clave ao levar pois a poesía ao que vén sendo o espazo público, levar a poesía alí onde está a xente, mediante recitais, instalacións e obradoiros en espazos sociais pois se cadra atípicos, como poden ser parques, escolas, estacións de metro ou mercados de rúa. Así, esta súa proxección sociocultural adoita involucrar comunidades diversas, pois persoas con diversidade funcional, colectivos LGTBIQ, de contornos rurais, sempre en solidariedade coas voces oprimidas e marxinadas e reflectindo o contexto pois político e sociocultural do seu tempo. Á marxe da súa profesión, como xa mencionei, como cirurxá odontóloga en Bangalore, cómpre dicir que a súa paixón pola creatividade levouna tamén a titularse con distinción como licenciada en Belas Artes rama fotografía, realizando numerosas exposicións internacionais en solitario que compatibiliza, pois como decía, co seu traballo como escritora creativa, tradutora e activista. Hoxe vai ser ben especial escoitar esta segunda autora india da noite compartindo os seus poemas en lingua canaresa, que é Reshma Ramesh. Muchas gracias, Yolanda, for this generous introduction. I'm very, very honored and happy to be here in Galicia. And Yamini, it was great to meet you. This connection that we have here is amazing, and I'm very honored to be here. Thank you. Bueno, estivo a dar as grazas por esta xenerosa presentación, di ela, está moi honrada e feliz de estar aquí en Galicia e tamén foi unha honra poder coñecer a Yamini con todas estas conexións que comparten. Gaza. ನಿಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಊಟಕ್ಕೆ ಮೊದಲು ನಾನು ಕಿವಿ ಕೆಲವು ಪಕ್ಕೆಲುಬುಗಳನ್ನು ಕಳೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ನನ್ನ ಯಕೃತ್ ರಕ್ತಸಾರವಾಗಿ ಆವೇಶಗಳ ಒಂದು ಭಾಗವಾಗುತ್ತದೆ. ನನ್ನ ನೆರೆಹೊರೆಯರ ಆಜಾನಿನ ಭಾಗ, ಅಕ್ಕನ ಪುಡಿಪುಡಿಯಾದ ಅಸ್ಥಿಕುಹರ, ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕಮ್ಮನ ದುಸ್ವಪ್ನಗಳು. ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಸಣ್ಣ ಕುಳಿಯಿಂದ ದಟ್ಟನೆ ಸಿಡಿಯುತ್ತದೆ, ಕಣ್ಣಿನೊಂದಿಗೆ ಸಮಾಧಿ. ನಾನು ಕೇಳುವುದು ಒಂದೇ, ನನಗೆ ಒಂದು ಕಣ್ಣು ಬಿಡಿ, ಒಂದೇ ಕಣ್ಣು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡಿ. ನನ್ನ ಮನೆಗೆ ಸಿಡಿಗುಂಡಿನಿಂದ ದಾಳಿ ಮಾಡುವ ಸೈನಿಕನ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣಿಟ್ಟು ನೋಡಬೇಕು, ಕೇಳಬೇಕು. ನಿಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಸತ್ತ ಮಕ್ಕಳು ಕವನಗಳಾಗುತ್ತಾರೆ, ಅವರು ನಿಷೇಧಿತ ಪದಗಳಾಗುತ್ತಾರೆಯೇ? ನೀವು ನನ್ನ ಮನೆಗೆ ಸಿಡಿಗುಂಡು ಹಾಕಿದಾಗ ನನ್ನ ತಾಯಿಗೆ ಒಂದು ಬೆರಳು ಬಿಡಿ, ಒಂದೇ ಬೆರಳು ಸಾಕು ಅವಳಿಗೆ. ನನ್ನ ಕಾಲುಗಳು ತುಂಡುಗಳೊಂದಿಗೆ ಆಟಿಕೆಗಳನ್ನು ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಮಾಡಲು ಮತ್ತು ತನ್ನ ಗಂಡನ ಶ್ವಾಸಕೋಶವನ್ನು ಹುಡುಕಲು, ನಮ್ಮ ಹೆಸರನ್ನು ಕೂಗಲು ನನ್ನ ತಂದೆಗೆ ಕನಿಷ್ಠ ಒಂದು ಶ್ವಾಸಕೋಶ ಉಳಿಸಿ. ಏಕೆಂದರೆ ಅವನು ಕನಸು ಕಾಣುತ್ತಾನೆ, ಒಂದು ದಿನ ಎಲ್ಲರಂತೆ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಕೆಂದು, ಎಲ್ಲರಂತೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯದಿಂದ ಉಸಿರಾಡಲೇಬೇಕೆಂದು. ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕ ಸಹೋದರನಿಗೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಪಾದವನ್ನು ಬಿಡಿ. ಯಾವಾಗ ಅವನು ನಡೆಯಲು ಕಲಿಯುತ್ತಾನೆಯೋ ಆಗ ಅವನು ನಡೆಯುತ್ತಾನೆ. ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ತೊಯ್ದು ಹೋಗಿರುವ ಈ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕೂಗಿ ಕೇಳುತ್ತಾನೆ, ಗಾಜಾ, ನೀ ಯಾವಾಗ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಆಗುತ್ತಿ ಎಂದು ನಿನಗೆ ಮುಕ್ತಿ. ನೆನಪಿರಲಿ ಲೋಕವಾಸಿಯರೇ, ಪ್ರತಿ ನದಿ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಸಮುದ್ರದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ನಿಮ್ಮ ಮೌನ, ನಿಮ್ಮ ಮೌನ ಎಂದೆಂದೂ ಪ್ರತಿಧ್ವನಿಸುತ್ತದೆ. Hoxe imos ter un outro privilexio que se suma aos que xa observades, que é o de contarmos coas magníficas traducións ao galego da poeta, tradutora e profesora galega Oriana Méndez. Ela foi a autora das versións á nosa lingua que ides escoitar dos poemas de Reshma. Ademais, no anterior recital poético facíamos pois todo un alegato en contra do xenocidio palestino. Sirva este primeiro poema de Reshma Ramesh como toda unha declaración de intencións. Titúlase precisamente Gaza. Pouco antes da túa seguinte comida hei perder unha orella, algunhas costelas, o meu fígado sangrará até se facer parte dos cascallos, parte do meu veciño Azam, da pelve esmagada da miña irmá, dos pesadelos da miña tía. Todo sepultado canda o meu ollo que estoupará desde unha diminuta conca. Todo canto pido é déixame un ollo, un só ollo é todo o que preciso para mirar aos ollos do soldado que bombardeou a miña casa e preguntarlle: no seu país os nenos tamén se converten en poemas cando morren? Convértense en palabras que serán prohibidas nos beizos de todos os seres humanos. Palabras que murmuran: Gaza, serás libre algún día. Cando bombardeen a miña casa, deixenlle a miña nai un dedo. Un só dedo é todo o que precisa para recoller os meus xoguetes esparexidos xunto aos anacos das miñas pernas e procurar frenéticamente os pulmóns do seu marido. Pulmóns que berran os nosos nomes. Déixenlle a meu pai cando menos un pulmón, porque el soña con que algún día poderá ir traballar como todos os demais e respirar liberdade. Por favor, deixenlle ao meu irmán máis novo un pé pequerrechiño para que poida camiñar cando aprenda a andar sobre esta terra tan enchoupada de sangue que mañá cada río, cada mar, ha ser unha ruína onde o seu silencio resoará para sempre. Mauna. ಸಮುದ್ರದ ತುಂಡೆ ಒಂದು, ಸಾರಿ, ಮೌನ. ಸಮುದ್ರದ ಒಂದು ತುಂಡೇ ಮೌನ. ಮೌನವು ಹೊಗೆಮಸಿ ಹೊತ್ತು ನಿಂತಿರುವ ಒಂಟಿ ಗೋಡೆ. ಗತೀಯವಾಗಿ ಬೆಳೆಯುತ್ತಿರುವ ಅಧೀಮೆಯ ನೆನಪುಗಳು ಮೌನ. ಮೌನವು ನಿಮ್ಮ ಕಣಕಾಲುಗಳ ಸುತ್ತಲೂ ಇರುವ ಆಳವಿಲ್ಲದ ನೀರು, ಹಕ್ಕಿಯ ಗೂಡಲ್ಲಿ ಹೂತಿರುವ ಮುಸ್ಸಂಜೆಯ ಬೆಳಕೇ ಮೌನ. ಕೊಳದಲ್ಲಿ ತೇಲುತ್ತಿರುವ ಅಪೂರ್ಣವಾದ ಒಂದು ಮುತ್ತು ಮೌನ, ಪರ್ವತಗಳಿಗೆ ಹಸಿವನ್ನು ಹಂಚುವ ಬರಿದಾದ ರೆಕ್ಕೆ ಮೌನ, ಪುಸ್ತಕದಂತೆ ತೆರೆದು ಕವಿತೆಯಂತೆ ಮುಚ್ಚುವ ಬಾಗಿಲು ಮೌನ. Silencio. O silencio é unha ondiña de mar, unha parede de feluxe, unha memoria íntima que colle corpo. O silencio é esa auga pouco profunda que chega até os nocellos. É a luz do serán enterrada no niño dunha andoriña. O silencio é un bico que sobrevoa un estanque, mollado e inacabado. O silencio é unha aba leira que reparte fame ás montañas. O silencio é unha porta que se abre como un libro e que se pecha coma un poema. ಬಾವಿಯ ಅಂಗರಚನಾಶಾಸ್ತ್ರ. ಸೂರ್ಯನ ಕೆಳಗೆ ಅಗಲವಾಗಿ ತೆರೆದು ಯಾವಾಗಲೂ ಬೆತ್ತಲೆಯಾಗಿ ಮಲಗಿರುವ ಬಾವಿಯೊಂದು. ಅವಳ ಚರ್ಮವು ಜವುಗ ಮಣ್ಣಿನ ಕೇಂದ್ರೀಕೃತ ಉಂಗುರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿರುತ್ತದೆ. ಇಟ್ಟಿಗೆಗಳು ಸುತ್ತಲೂ ಚಲಿಸುವ ಒದ್ದೆಯಾದ ಕನಸುಗಳ ಏರಳಿಕೆ, ಹುತಾತ್ಮನಂತೆ ನೇತು ಹಾಕಿರುವ ಹಗ್ಗದ ನಾಲಿಗೆ, ಮಹಿಳೆಯೊಬ್ಬಳು ದಣಿದ ಕೈಗಳು ಅವಳನ್ನು ತನ್ನ ಒದ್ದೆಯಾದ ಸೀರೆಯಲ್ಲಿ ಸೆಳೆಯಲು ಬಾವಿಯೊಂದು ಕಾಯುತ್ತಿದೆ. ಮಡಿಕೆಗಳು ಅವಳ ಬೆತ್ತಲೆ ಸೊಂಟವನ್ನು ಚುಂಬಿಸುತ್ತವೆ, ನೀರು ಅವಳ ಹೊಕ್ಕುಳನ್ನು ಚಿಮ್ಮಿಸುತ್ತದೆ. ಹೆಂಗಸರ ವದಂತಿ ಮಾತುಕತೆಗಳಿಂದ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಮೋಡಗಳು, ಮರಗಳು, ಪಕ್ಷಿಗಳು ಮತ್ತು ಒಲವುಳ್ಳ ಜನರ ಪ್ರತಿಬಿಂಬವನ್ನು ಸೆಳೆಯಲು ಕಲಿಯುತ್ತಾಳೆ. ಅವಳ ಬೆರಳುಗಳು ರಕ್ತನಾಳಗಳ ಅಪಧಮನಿಗಳು, ಭೂಗತ ನೀರಿನ ಮಾರ್ಗ ರಹಸ್ಯ ಮಾರ್ಗಗಳಾಗಿವೆ. ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಅವಳು ಚಂದ್ರನ ತೊಟ್ಟಿಲು, ಮುಸ್ಸಂಜೆ ಒಣಬಾಯಿಗೆ ಲಾಲಿ ಹಾಡುತ್ತಾಳೆ. ಆಕೆ ದೋಣಿಗಳಿಗೆ ಕಾಯುತ್ತಾಳೆ. ಎಣ್ಣೆ ಜಿಡ್ಡಿನ ಜಡೆಯುಳ್ಳ ಹೆಂಗಸರು ತಮ್ಮ ಕಂದು ಬಣ್ಣ ಸ್ಥಾನಗಳ ಮೇಲೆ ಬಾಗಿ ನೀರಿನ ಭಿಕ್ಷೆ ಬೇಡುತ್ತಾರೆ. ಬಾವಿಯು ನದಿಯೊಂದಿಗೆ ದೂರ ಸಂಬಂಧದಲ್ಲಿರುವ ಮಹಿಳೆ. ಮಳೆಯನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತಾಳೆ, ಪಂಪಿಗೆ ಮದುವೆಯಾಗಿದ್ದಾಳೆ. ಆದರೆ ಎಂದೂ ಅವಳ ಹೃದಯ ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಗಾಳಿಪಟದೊಂದಿಗೆ ಹಾರಲು ಬಯಸುತ್ತದೆ. A anatomía dun pozo. Un pozo xace sempre espido á intemperie, estendido baixo o sol, a súa pel cuberta de terra aluvial, aneis concéntricos, ladrillos, un carrusel de húmidos soños xirando unha e outra volta, unha lingua de corda pendurada como un mártir. Un pozo agarda polas mans cansas dunha muller para atrapala cara ás rugosidades dun sari mollado. Os cántaros de barro buscan a súa criatura espida, a auga zarrapica o seu embigo moreno, e de cando en cando os seus ollos péchanse perante os resoubes das mulleres. Os seus dedos aprenden a debuxar o reflexo das nubes, das árbores, dos paxaros e da xente que se inclina. As súas veas e arterias, pasaxes secretas cara a unha corrente subterránea de auga. Na noite é un berce para a lúa. Cántalle un arrolo á boca seca do lusco fusco. Agarda por unha banca, por unha barca, por mulleres co cabelo resplandecente que se debruzan sobre o seu peito moreno, ofrecido. Pedindo esmola de auga. Un pozo e unha muller nunha relación a distancia co río, namorada da choiva, casada coa bomba de auga e co corazón tentando seguir o latexo dos papaventos no ceo. ಇದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲ. ಇದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲ, ಕರ್ಫ್ಯೂನಲ್ಲಿ ಹೊರನಡೆದ ಮಾಂಸಭರಿತ ಪದಗಳು. ಇದು ಹಾಡಿನ ಮೀನಿನ ಮೂಳೆಗಳು, ಪದಗಳಿಲ್ಲದ ಲಕೋಟೆ, ಸುಡುವ ಹಾಲೆ ಮರಗಳ ಗಂಟು. ಇದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲ, ಅರ್ಧ ಬೇಯಿಸಿದ ಅನ್ನದ ಶರಣಾಗತಿ, ಶಾಲೆಗಳಲ್ಲಿ ಖಾಲಿ ಕಪ್ಪು ಹಲಗೆ, ಗುಪ್ಕರ್‌ನಲ್ಲಿ ಹಿಮದ ಮೌನ. ನಿಮ್ಮ ಕಣ್ಣಿನ ಗೊಂಬೆಯಿಂದ ಮರೆಯಾಗುತ್ತಿರುವ ಬೆಳಕು, ಗುಂಡಿನ ಸಾಕ್ಷಿ, ಚಿಕ್ಕಪ್ಪನ ಹುಚ್ಚುತನ. ಇದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲ, ಇದು ಗುಂಡು ಹೊಡೆದ ಕಣ್ಣುಗಳ ಕ್ಷಮೆಯ ಚೂರುಗಳು, ಓರೆಯಾದ ನಾಲಿಗೆ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನೆನೆದ ನಿತ್ಯಪುಷ್ಪ. ಇದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲ. ಯಾರಿಗೆ ಸಮಯವಿದೆ ಕವಿತೆ ಬರೆಯಲು? ಯಾರಿಗೆ ಸಮಯವಿದೆ ಎಂದೂ ಭೇಟಿಯಾಗದ ಊರಿಗೆ ಕವಿತೆ ಬರೆಯಲು? ಖಾಲಿ ಮನೆಗೆ ಧ್ವನಿಗಳನ್ನು ಕೇಳಲು ಯಾರಿಗೆ ಸಮಯವಿದೆ? ನಾಳೆ ಸಮಾಧಿಗಳಲ್ಲಿ ಕಣ್ಮರೆಯಾಗಬಹುದಾದ ಜನರ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣಿಟ್ಟು ನೋಡಲು ಯಾರಿಗೆ ಸಮಯವಿದೆ? ಆಕಸ್ಮಿಕವಾಗಿ ನೀವು ಮರೆತರೆ ಎಂದು ಮರೆತಂತೆ. ಇದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲ. Isto non é un poema. Son palabras cheas de carne que saíron á rúa durante o toque de recoller. Son as espiñas de peixe dunha canción, un sobre sen palabras. No enguedellado de chañares ardendo, a entrega dun pan a medio cocer, un encerado baleiro nas escolas. É o silencio da neve en Gupkar, a luz esvaída na túa pupila. É a testemuña de que a bala atopou a tolemia dun tío materno, a metralla do perdón nun ollo perforado de munición ou nunha lingua dislocada. Unha pervinca enchoupadiña en pregarias. Isto non é un poema, porque quen ten o tempo de escribirlle un poema a un lugar que xamais visitará? Quen ten o tempo de escoitar as voces dunha casa baleira? Quen ten o tempo de mirar os ollos da xente que pode desaparecer mañá nos sepulcros? E se, por se acaso, o esqueceras, como adoitas facer, isto non é un poema. Wounds. Wounds have their own purpose. Some kneel on bare knees, photosynthesizing pain discreetly and storing them as bottled jasmine so that they smell like beauty to strangers. Some wounds lie open in our eyes, one-dimensional, looking like a lie, clairvoyant, stern as a wall clock, reminding you to lick them back to life in the middle of the dead night. Some wounds sleep. Like eyes in prayer, they are just words running like groundwater. When his tongue meets yours, they wake up and show him where exactly you are hurting. Some wounds are children running in the park, in the present, forgetting to eat or sleep, believing in fairy tales, gentleness of the world, and closure. Most wounds are ready to heal. When night falls, they hum like crickets, calling distant oars, waves. ವಧುಗಳಲ್ಲ. ಬಾಲ್ಯ ಹಾಗೂ ವಿವಾಹ ಒಂದೇ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಒಟ್ಟಾಗಿರಬೇಕಾದ ಎರಡು ಪದಗಳೇ ಅಲ್ಲ. ಮೊದಲನೆಯ ಮೌನ ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಅವನು ದೇಹದ ದೀಪಸ್ತಂಭವೇರಿ ಅವಳ ಮೌನವನ್ನು ಮುರಿದ. ಅವಳು ಭ್ರೂಣವಾಗುವ ಮುನ್ನವೇ ಕಾಲದ ನಗೆಯ ಕತ್ತಲೆ ಆವರಿಸಿ ಅವನ ಹಲ್ಲುಗಳು ಅವಳ ಎಲುಬಿನ ಮೇಲೆ ಕ್ರೂರ ನೃತ್ಯವಾಡಿ ಯೌವನದ ದೇವಾಲಯವಾಗುವ ಮುನ್ನವೇ ಸದೆಬಡಿದು ಅವನ ಕೈಗಳು ನುಂಗುತ್ತಿರುವ ಸ್ಥಾನದ ಒಂದು ಭಾಗ. ವಸಂತದ ಹೊಸಿಲಿನಲ್ಲಿ ಅರಳಲು ನಿಂತಿರುವ ಮಲ್ಲೆತೊಟ್ಟುಗಳು ಹದಿಹರೆಯದ ತೋಟದಲ್ಲಿ ವಧುವಾಗಿ ನಡೆದವು. ಶಾಲೆಯ ಗೆಳೆಯರು, ಓದದೆ ಉಳಿದ ಪುಸ್ತಕಗಳು, ನೆಗೆಬಿದ್ದ ಗ್ರಂಥಾಲಯ, ಹಂಚಿಕೊಳ್ಳಲು ಊಟದ ಡಬ್ಬಿ, ಅಣ್ಣಂದಿರ ಜಗಳ, ಅಡಿಗೆ ಮನೆಯ ಅಂಚಿನಲ್ಲಿ ಕವಿತ ತಾಯಿ ನೋಟ. ಬೆನ್ನು ಮುರಿದಿದೆ, ಅವಳ ತೂಗುವ ತೋಳುಗಳು ನಾವಾಗಿ, ಮುಗಿಲು ಕತ್ತಲೆಯಾಗಿ ನಗ್ನ ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಅವಸರದ ಅಲೆಗಳಾಟ, ಸಂಜೆಯ ಹೊತ್ತಿಗೆ ಸೋತು ಶರಣಾದ ಕೈಗಳು..